O Instituto Galego de Formación en Acuicultura e Mergullo recibiu no 2019 o recoñecemento de Centro de Referencia Nacional en estas ensinanzas. Un recoñecemento que o IGAFA non puido presentar debido á pandemia. Pero coa mellora da situación e aproveitando o Día Mundial de Acuicultura, o IGAFA realizou unha xornada de portas abertas. Bueno, a xornada é para darnos a coñecer como Centro de Referencia Nacional en Acuicultura e Mergullo. Está retransmiténdose en streaming, por eso darnos a conocer non só en Galicia, sino en toda España. É unha aposta de largo como Centro de Referencia Nacional. Polo centro pasaron expertos nos dous campos principais que se imparten no centro, acuicultura e mergullo, para compartir os seus coñecementos. Unha oportunidade tamén para aumentar a formación do alumnado do IGAFA. Os alumnos é importante en canto a que ve que teñen proxección no exterior. Bueno, poden escoitar un ponente que ten en acuicultura, ten moito peso, e agora vamos a escoitar ao de mergullo. Cada ano fórmanse no centro máis de 100 alumnos nos diferentes campos profesionais. O bo traballo do IGAFA permite que os seus estudantes adquiran unha formación específica e diferencial. O que se fai é producir eses organismos dende a reproducción hasta la talla comercial. En este caso, non sempre tenemos que llegar a la talla comercial, non é necesario producir un rodaballo ou moitos rodaballos de 2 kilos ou de 1,5 kg, pero o alumnado aprende a facer todas as fases de desenvolvemento do organismo. A Xunta de Galicia tamén participou nesta xornada de portas abertas, destacando a labor do centro e o nivel que adquiren os estudantes. Si hablamos de especialización, un punto de encuentro tenemos que tener el IGAFA como centro. Es por esto que es el mejor lugar para celebrar un día como hoy, una efemeridad que es el Día de la Acuicultura. Dende a Xunta tamén destacaron a importancia da acuicultura para a economía de Galicia e para a sustentabilidade da biodiversidade mariña galega, un sector que produce o 20% da acuicultura de Europa e o 85% da nacional, facturando o 4,75% a nivel continental e o 34% a nivel español.